Xuño arrancará cunha reducción da cota da sardiña. Armadores de cerco galegos celebran esta decisión, xa que sinalan que favorecerá os profesionais e axudará a prolongar a actividade máis tempo. O sector cerqueiro galego e nacional reclamaba ao Goberno central e máis en concreto ao Ministerio de Pesca que este ano non se incrementara a cota diaria de sardiña a partir do 1 de xuño. A menor cantidad destinada á flota nacional e o consumo xa realizado da cota eran dous factores que sinalaban os profesionais para reducir a cantidade a pescar. As súas peticións foron escoitadas e co inicio do vindeiro mes capturarase menos sardiña. Eles querían subir os topes a 10.000 kilos, 10.000 e pico, e resulta que se fixo unhas reunións, as cofradías, unhas protestamos donde estamos en contra de eso que se iba a facer, e nos propoñíamos, unha idea que eu daba personalmente, que era poñer un tope lineal por culpa de que se aguantara máis o peixe, que eran os 6.000 kilos para todos, grandes e pequenos. Non foi así, pero estamos de acordo co que se fixo, a xente, os que estamos aquí pescando, estamos de acordo que non se subiron os topes aí arriba. Unha das particularidades deste acordo é que as embarcacións que non teñen o AIS, sistema de identificación automática instalada, contará con menos cota. Tamén está ben que é unha xogada porque que se estean podendo facer infraccións barcos que son como o teu e ca mesma tripulación, non pode ser. Estamos todos de acordo, o que fixo o presidente da Federación Nacional, pois fixo moi ben, a Xunta pois tamén colaborou, porque despois os armadores dos barcos grandes non colaboraron en nada prácticamente, en nada. Eles que querían o mismo, e ao final ganou a cordura, que é o normal, que podamos aguantar o peixe o máximo posible. Co obxectivo posto en alongar a campaña ata outubro. A este ritmo, posiblemente que sí, e si se logra un intercambio con Portugal, por algunhas especies, lograr 1.000 toneladas ou 1.500 toneladas máis, se pudera, porque a eles posiblemente lle sobren moitas, pois xa sería o ideal para que a flota estuera satisfeita e contenta e pescáramos todos. Os cupos fixados a partir de xuño defínense en función dos tripulantes e dos guetés das embarcacións. De 8 tripulantes para baixo, non son os 5.000 kilos, e os nosos son 7.500 kilos. Pódense traer en 2 topes diarios, e termínalo. E despois os barcos pequenos que non teñen o AIS, en vez de traeren así tanto peixe, poden traer 1.000 kilos diarios. Son 1.000 kilos, pero tamén poden traer 2.000, e tócalle hasta 5.000 kilos. Pero aí non sei por que se está a lei feita, porque din que no ano 2026 se iba a levar avante que todos iban ter o AIS, que despois o resto que o iban a usar, pasar os peixes polo teléfono, e resulta que iso non acabo de entender porque non se leva avante. Haberá sardiña en San Xoán, aínda que apunta que nos últimos anos os peixes desaparecen cando se achega esta celebración. Tiñanlle medo ao fuego, sabían que viña San Juan e desaparecían. Teñen desaparecido as sardiñas. E colleron moi poucas, pero non é porque non as subera, que a ver habías. E despois, sardiñas hai. Os barcos largan e sobran sardiñas dos topes. Agora, non sei canta máis vai aparecer. Aí arriba están pescando todos os días tamén, as anchoas e as sardiñas. Agora apareceu xurela lá arriba, están botando xurelos en Avilés. E destaca o bo prezo que está a ter a sardiña en lonxa con prezos superiores aos 1,3 euros o kilo, cando o ano pasado non chegaba ao euro de media.